Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos un día máis na radio, na televisión municipal de Cerceda, tamén se queren en internet, en rtvcerceda.com, hoxe nesta xornada de xoves, día 20 do mes de xuño, no que lles lembraremos que este sábado hai festas en Queixas. Tamén falaremos de que mañán último día para notificar as fogueiras do San Xoán. Tamén se poden seguir anotando no programa Bos Días Cole para o próximo curso escolar no Colexio Cruce, e tamén dos campamentos de verán para segunda, terceira e cuarta quenda. Lembraremos tamén que se publicou a listaxe definitiva dos alumnos admitidos na escola infantil, agora están a plazo de realizar, en este caso, o rexistro definitivo desa plaza. Tamén falaremos de recollida de plástico agrícola, do verán saudable, desa actividade a que se poden sumar e participar nela, e tamén falaremos de a piscina climatizada, o horario que queda pendente ao longo de toda a verán, e de axudas que outorga o Concello para atención de carácter biopsicosocial, axudas á natalidade, e tamén de obras, execución de obras que se están facendo nestes intres no Concello. Escoitaremos o alcalde falándonos delo. Tamén, a principios desta semana, o martes en concreto, abriu o plazo para solicitar praza no programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia, e do tempo rematando, dicindo que para mañán venres o tempo será máis anticiclónico, aínda que seguirá habendo nubosidade, pero sin precipitacións. Pasado mañán, sábado, hai festas en Queixas. A Comisión de Festas da Parroquia de Queixas organizou xa as festas deste sábado, día 22 de xuño, lembrando que Queixas terá despois en setembro as súas festas grandes, pero estas festas en Queixas do sábado 22 de xuño, é dicir, de pasado mañán, xa teñen o cartel publicado dende xa fai tempo, e a Comisión de Festas preparou para ese día a 1 da tarde misa solene, pero a partir das 2 xa haberá sesión vermú co grupo Atenas, e pola noite unha gran verbena a partir das 10 co dúo Dilema e o grupo Atenas. Para todo elo, a Comisión de Festas tamén prepara unha ampla carpa para disfrutar dos festexos. Este sábado que ven, festas en Queixas, sábado 22, insistimos, durante todo o día, con remate ao final de verbena. Anticiparlles tamén, cambiando de festas, que o luns que ven, 24, é festivo, este luns porque San Xoán, o Concello de Cerceda programou o San Xoán como día festivo local, e na noite do domingo para o luns se celebran as cachelas do San Xoán. E precisamente deso falamos das notificacións das fogueiras do San Xoán, porque mañán é o último día, ás 12 do mediodía de mañán, se pecha o plazo para notificar as fogueiras do San Xoán, algo imprescindible para poder realizalas na noite do domingo para o luns. Se poden solicitar as notificacións, se queren, dende a casa, por correo electrónico, enviando un correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es, ou chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76. En calquera caso, deben de deixar aí o nome dunha persoa responsable cos seus datos, e tamén deben deixar o lugar do punto donde se fará esa foguera. Lembramos que o plazo remata mañán, día 21, ás 12 do mediodía. Se vostede van a facer fogueiras do San Xoán que non sexan nesa noite, xa deberán solicitar permisos de queima chamando o 012. O Concello de Cerceda establece unhas normas para evitar accidentes e así garantir a seguridade de todos aqueles que participen na mesma, ou tamén evitar molestias ao resto da cidadanía. Esta notificación afecta únicamente a aquelas cachelas que sexan realizadas en terreos particulares do día 23 de xuño a partir das 6 da tarde ata o día seguinte, que deberán quedar perfectamente apagadas ás 6 da mañán do día 24. Únicamente se poden facer fogueiras
que teñan efectuada a comunicación por escrito no Concello de Cerceda. Non se poderán realizar fogueiras que interrompan ou deterioren estradas, camiños ou beirarrúas. Tamén o Concello publicou un bando que se lle facilita aos organizadores con medidas preventivas, entre elas, pois o de facer previamente da fogueira unha devasa mediante a eliminación manual ou mecánica da totalidade do material combustible nos seus arredores. Non se debe prender lume preto das masas forestais, nin a menos de 15 metros de calquera edificación ou tendido eléctrico ou vehículo. Non se poderá iniciar ningunha fogueira cando as condicións meteorolóxicas poidan dificultar o seu control e non se abandonará a vixiancia da zona da fogueira ata que o lume quede totalmente apagado. O volumen de combustible que forme a cachela non pode exceder de 2 metros de altura e está prohibida a queima de calquera sustancia que o arder despenda gases ou fumes tóxicos. Cambiando de tema, dende principios desta semana está aberto o plazo para solicitar o servicio do Bos Días Cole no Colexio O Cruce de Cerceda para o próximo curso escolar. O plazo vai a rematar o 5 do vindeiro mes de xullo. Se trata dun servicio para que a conciliación se vexa, para facer conciliación na familia, e que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poden ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores e incluso tamén almorzar. Para máis información ou para inscribirse, teñen que chamar ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68 polas mañáns ou achegándose tamén á Casa do Concello. Os campamentos urbanos de verán que o Concello de Cerceda organiza un ano máis van a comenzar xa na primeira quenda o próximo día 25. Unha primeira quenda que xa pechou o plazo para inscribirse, pero sigue aberto o plazo para inscribirse na segunda, na terceira e na cuarta quenda. Vai dirixido a nenos escolarizadas ata 14 anos e terá lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñendo tamén dun horario ampliado que iría de 8 da mañán a 3 da tarde, donde terán incluídos todos merenda a media mañán e os do horario ampliado tamén terán incluído o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico e aínda que tamén farán saídas entre elas o Parque Acuático. As inscripcións están abertas para o resto das quendas, segunda, terceira e cuarta quenda. Lembramos que a primeira quenda será do 25 deste mes de xuño ao 8 de xullo, a segunda do 9 ao 22 de xullo, a terceira do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e no caso de que se elixa o horario ampliado o precio é de 70 euros. Tamén se publicou esta semana a listaxe definitiva dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal Os Pillavans para o vindeiro curso escolar 2024-2025, lembrando que as guarderías, as escolas infantis en Galicia son gratuitas. Informarlle ás persoas interesadas que xa se lles notificou a cada unha delas aquelas que teñen plaza, que agora dispoñen dun plazo de 15 días que contarán dende que recibiu a notificación da concesión de plaza para confirmar agora, teñen de plazo 15 días para confirmar a matrícula e formalizar o contrato. Deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello ou no Departamento de Servicios Sociais en horario de mañán, de 9 da mañán a 2 da tarde, provistos de a confirmación da matrícula, que é un impreso que se lle enviou xunto coa notificación, cun contrato asignado que deberá recoller e asignar previamente no Departamento de Servicios Sociais, un certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas e un DNI orixinal daquelas persoas que queiran autorizar para que podan recoller os menores na escola infantil. Si despois de rematar este período de 15 días non se formalizase o contrato, perderán o dereito á praza concedida e correrá a listaxe de agarda. Si queren ter máis información, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68. En canto á recollida de plástico agrícola,
o Concello de Cerceda volve a facer unha recollida gratuita de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras. O próximo día, luns 15 de xullo, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas explotacións agrícolas e gandeiras do Concello que así o precisen. O procedimento para solicitar a recollida é o de que teñen que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente 88104 6776 pola mañán ou achegándose á terceira planta da Casa do Concello, onde está o Departamento de Medio Ambiente. Aí debe indicar a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. Lembrando que o plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa. Dende a semana pasada se ven celebrando a actividade Verán Saudable que se puxo en marcha en dúas quendas, unha de mañán e outra de tarde. É unha actividade enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas do noso concello. Se leva a cabo na zona do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Lembrar que hai dous turnos, son os martes e os xoves, un turno de mañán de 11 a 12 e tamén os martes e xoves outro turno de tarde de 8 a 9. En calquera caso, van a ser 3 meses ata o 5 de setembro e se desenvolven actividades como ximnasia de mantenemento, step, aquagym, yoga, andainas, cachibol, etc. O precio de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos e de 13 euros o mes para aqueles entre 18 e 65 anos. En canto aos cursiños de natación, lembrarlles que ata finais da próxima semana, ata o 28 de xuño, está aberto o plazo de inscripción na plaza concedida para os cursiños de natación para a próxima temporada. Teñen que facelo no rexistro de xeito presencial polas mañáns de 9 a 2 ou a través de sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Eso para os cursiños de natación. Unha piscina climatizada que ten un horario de verán do seguinte xeito. Ao longo deste mes de xuño, o que resta é de 9 da mañán a 9:30, como viña sendo habitual. No mes de xullo só será pola mañán de 9 a 2 e no mes de agosto estará pechado e volverá a abrir o 9 de setembro, co mismo horario, de 9 da mañán a 9:30 da tarde. O Concello de Cerceda convocou unhas axudas individuais para a atención de carácter biopsicosocial a menores nesta anualidade 2024. Teñen de plazo ata o 31 de outubro para solicitada e se poden solicitar unhas axudas individuais de pago único de 300 euros para a atención de menores con trastornos no desenvolvemento ou que se atopen en situación de risco de padecelos. En calquera caso, esta axuda poden facelo no rexistro, solicitala no rexistro do Concello ou poden solicitala por sede electrónica. Na web municipal tamén atoparán as bases destas axudas. Pero se teñen calquera dúbida, xa saben, poden chamar o teléfono de Servicios Sociais o 981 68 60 68 ou achegándose presencialmente polas mañáns á terceira planta do Concello. Tamén o Concello otorga outras axudas á natalidade, unha convocatoria de axudas ao fomento da natalidade que se ven dando nos últimos anos para tentar de asentar poboación e tamén de establecer bases para que as familias do Concello se impulsen así e fomenten o aumento da poboación municipal ante o seu intentando rexuvenecer e evitar o despoboamento rural. É unha motivación máis destas axudas por fillo de 300 euros que teñen de plazo para solicitala ata o 30 de novembro e poden facelo tamén no rexistro do Concello ou por sede electrónica para fillos nacidos por acollemento, nacemento ou adopción ao longo deste ano 2024. O Concello de Cerceda estes días están comenzando ou xa realizando obras de execución no Concello de ampliacións, de arranxos, de tubaxes, de alcantarillado, etc., con cargo a varios plans tanto de administracións alleas como do propio Concello. En concreto, falamos da ampliación da estrada en A Ponte
da mellora do viario en Carballás, Sandián, da mellora do sistema de depuración na Avenida da Paz na Silva, da ampliación da estrada en Morzós, de tubaxes e melloras en Longo, un vial na Trigueira, do arranxo e mellora da aula da Natureza e da Biblioteca da Silva e tamén obras na piscina municipal da Silva antes da súa ampliación. Estas obras foran visitadas polo concelleiro de Obras Francisco Boquete e tamén polo alcalde de Cerceda Juan Manuel Rodríguez, que nos explicaba en que consistía. Estamos hoxe facendo unha visita a unha decena de obras importantes que está acometendo o Concello, un Concello de Cerceda que no mandato anterior progresou moito e é visible en materia de mobilidade peonil, en materia de accesibilidade a importantes recursos tanto sanitarios como do eido educativo e tamén en materia de rehabilitación de edificios públicos. Hai que recordar recentemente a mellora no Museo do Moucho, a mellora no Centro Social de Xesteda, a mellora no Centro Social de Queixas e nese sentido seguimos progresando coa mellora da fachada desta aula da natureza ubicada no Xardín Botánico do Concello de Cerceda a carón do paseo fluvial do río Cabancos, así como tamén a rehabilitación enerxética que se está executando neste momento na Biblioteca da Silva. É moi importante ter en conta que cada 2-3 meses estamos facendo unha visita prácticamente a unha dúcia de obras distintas. Eso acredita o ritmo de obras que está tendo o Concello de Cerceda e que pretendemos que se siga mantendo. Hai que darse conta que neste momento estamos a piques de sacar a contratación o pós e o pós complementario do ano 2023, que é unha suma total de obras de 474.000 euros, aos que se lle unen os 435.000 que foron aprobados recentemente no pós 2024. Se iso lle engadimos o dos 5.000 coa senda peonil de Xermar a Ribasoutas, que está a piques de estar contratada xa, que suma de base de contratación 792.000 euros. 1.700.000 euros en transición ecolóxica, xa estaríamos por encima dos 3.500.000. E aínda de outras convocatorias e de fondos propios hai outras actuacións moi importantes, como ven a ser a Escola Infantil Municipal que pretendemos ampliar próximamente, así como tamén o Estadio de Fútbol do Outeiro, que ten unha nominativa neste caso da Deputación Provincial da Coruña. Ao final, entre todos os recursos, estamos falando de que hai prevista e xa prácticamente atada unha inversión de cara ao futuro por parte do Concello de Cerceda que ronda os 5 millóns de euros. Nós somos un concello inversor, gústanos mellorar as distintas parroquias, chegar a todos os territorios e estamos moi satisfeitos de poder continuar con esa política e é o que imos a tratar de fomentar durante todo este mandato, como xa acreditamos tamén no anterior. Cambiando de tema, este martes abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Este martes en concreto foi cando abriu o plazo de inscricións para solicitar unha plaza na 10ª edición do programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia, que ofrece estadías en 15 establecementos da nosa comunidade para persoas maiores de 60 anos. No Diario Oficial de Galicia se publicou xa esta nova convocatoria, de maneira que o plazo vai a estar aberto durante un mes, é dicir, dende este martes ata o mes que ven, un prazo de un mes. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando esta iniciativa tan valorada polas persoas maiores e permitirá manter unha vida activa e coidarse. Por eso, este ano incrementan as plazas ofertadas ata superar as 1.230 e tamén se aumentarán os turnos e os meses de verán, de xeito que aquelas persoas que así o desexen poden disfrutar deste programa dende o mes de xullo ata decembro. O programa de benestar en balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos que ofertan estadías de 10 días en réximen de pensión completa en 15 establecementos de toda a comunidade a elexir. O Goberno galego destina a esta convocatoria 9% máis que a pasada edición. Canto tempo, para mañán venres, Galicia vai a quedar progresivamente baixo influencia anticiclónica. Con esta situación comenzaremos a xornada con nubes baixas e co avance do día os ceos van a quedar pouco anubrados ou despexados, con algún intervalo de nubes de tipo alto. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios, mentras que as máximas irán ascendendo, pero lixeiramente. Os ventos soprarán do noroeste, frouxos en xeral. Pois coa chegada do anticiclón rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Despois da xornada, moi boas tardes. Adeus.